26 pequenos produtores, a gran maioría galegos, terán unha cita en Pontevedra do 7 ao 9 de maio. A cidade estrea o mellor da terra, unha feira de alimentación de produtos naturais, ecolóxicos e de proximidade. Encontrámonos con que había lista de espera, pero precisamente por as medidas sanitarias a necesidade de distanciamento non podía ser máis de 26 stands. Produtos da cidade, produtos da comarca de Galicia fundamentalmente, algún creo que ven de fora, non ven mal para que academos turismo e xente que veña tamén de fora, que se quede na cidade, que pernote, que conozca a cidade, non? Mel caseiro, marmeladas sen colorantes nin conservantes, cecina de león, viños, patés, ovos, queixos ou postres son algúns dos produtos que se poderán atopar na Praza de España. Do produtor a túa boca, non? É un aliciente que hai que o produto intentamos diversificalo, que non se encontre nun supermercado calqueira, senón que sea directamente do produtor. Esta primeira edición do Mellor da Terra ten como cómplices os hostaleiros pontevedreses. A intención é crear un roteiro de tapas que permita aos clientes probar os produtos que se atopan na feira. Que todos os nosos clientes poidan apreciar a calidade desos produtos, que ao final, como ben decía Jorge, despois poden levar comprando a feira directamente á súa casa e probar esas receitas que probaron anteriormente nos locais. O Mellor da Terra comezará o venres 7 de maio en horario de 5 da tarde a 9 da noite. O sábado e o domingo os stands permanecerán abertos entre as 11 da mañá e as 9 da noite.